Moi ben, pois, boas tardes a todos. Pleno extraordinario para debatir o orzamento xeral da entidade local do Concello de Boqueixo para o exercicio 2026. Para a exposición deste punto ten a palabra o señor Iglesias. Moi ben, boas tardes. Preséntanse para a súa aprobación o orzamento de 2026 que ascende a cantidade de 5.102.434 euros con 46 céntimos. Este importe supón un incremento de 271.841,10 euros con respecto ao orzamento de 2025, que ascendía a 4.830.000. Porcentualmente este incremento é do 5,62%. No apartado de ingresos, a elaboración do presente estado de ingresos responde á necesidade de garantir a prestación dos servicios públicos municipais baixo os principios de eficacia, eficiencia e, sobre todo, prudencia financiera. É un orzamento baseado na realidade. O deseño desta planificación non é froito da improvisación, senón dunha análise técnica e exhaustiva. Para asegurar a estabilidade orzamentaria desta administración, o capítulo de gastos foi dimensionado de xeito estrito e vinculado directamente á capacidade real de financiamento, é dicir, os ingresos. Os piares que sustentan este cálculo son o axuste á previsión de ingresos, o volumen de gasto programado está supeditado a unha estimación de ingresos rigorosa, non se proxectaron gastos sin ter garantida a súa cobertura económica previa, análises de datos reais, utilizáronse as cifras de execución de exercicios precedentes, sobre todo baseándonos na liquidación do exercicio 2025, fuxindo de estimacións optimistas ou teóricas que poden derivar en déficit. Recaudación. Tomouse como referencia a media recaudación efectiva dos anos anteriores, ponderando con máis peso de 2025, de dereitos recoñecidos netos, o que permite contar cunha base de liquidez segura para afrontar os pagos. Previsión realista, adoptouse un enfoque conservador a estimación de transferencias e tasas, garantindo que o Concello poida cumprir os seus compromisos con proveedores e cidadanía sen poñer en risco a tesorería municipal. Este exercicio de responsabilidade fiscal permite presentar uns orzamentos equilibrados, onde cada euro de gasto está respaldado por un ingreso verificado. O objetivo final é ofrecer uns servicios de calidade cunha xestión transparente que evite o endeudamento innecesario e asegure a sustentabilidade económica da institución a longo plazo. Dito isto, hai algunha previsión de ingresos que sabemos con seguridade que vai a ser superior, como as transferencias procedentes do Fondo de Cooperación Local, na que se orzamentou unha cantidade que vai a ser revisada pola Xunta á alza. No capítulo de gastos, en gastos de personal, incrementouse os salarios e cotizacións no 1,5%. Este incremento calculase sobre o incremento do 2,5% feito xa a finais de 2025. Debido ao proceso de estabilización laboral rematado en 2024, axustáronse as remuneracións de diversos postos de traballo, actualizándose os trienios de determinados postos. En inversións, no orzamento de 2026, inclúese o POS, xa que neste ano están definidos os proxectos que se van a incluir neste plan, por importe de 251.409 euros. Ademais, prevense as seguintes inversións. POS Plus 2025, mellora do viario en Sucir e outros por 15.400 euros, inversións en reposicións de infraestructuras e bens de uso común, 83.238 euros, cantidade destinada a cofinanciación de axudas e subvencións. Plan municipal de inversións de 37.020 euros para pequenas inversións en locais municipais, mellora da eficiencia enerxética do Concello, 41.770 euros, Rozadoira autopropulsada, 54.000 euros, e plan de saneamento, 140.000 euros. A suma das inversións ascende a 636.252 euros, o 13,23% do orzamento, pero este importe, como xa dixemos, vai superar ampliamente o 1 millón de euros ao final do exercicio, xa que no orzamento vai incluída unha partida, como xa dixemos, para cofinanciar, cubrir a aportación que ten que facer o Concello para distintas subvencións que se van a solicitar e que se están solicitando, outras inversións asociadas a distintos convenios ou convocatorias de axudas, como son o Fondo de Compensación Ambiental, Fondo de Cooperación Local, Parques Empresariais, Fermosismo, Sinalización Turística, Cambio Climático, etc.
Servicios sociais e conciliación, o SAF concilia activa e prevención de conductas adictivas ascende a 992.550 euros. O programa de atención social SAF ascende a 911.550 euros. Neste sentido, hai que ter moi en conta que entre a subvención recibida e as tasas do SAF, a recaudación non cubre a totalidade do custo do servicio, co cal o Concello está facendo unha aportación anual de máis de 250.000 euros. Neste sentido, hai que destacar que por parte da Xunta de Galicia a aportación para este ano 2026 pasa de 12 a 16 euros hora. O programa Concilia Activa destina 60.000 euros anuais para as seguintes actividades de conciliación: madrugadores, tardes educativas de lecer, Nadal activo, introvertivo, semana activa, verán activo. Con estas actividades ponse de manifesto a aposta decidida deste equipo de goberno polas actividades de conciliación, tanto para os pais e nais do alumnado en idade escolar como para os cuidadores e cuidadoras dos nosos maiores. No capítulo de subvencións destínase no orzamento de 2026 79.970 euros, un 28% máis que en 2025, subvencións que non vou a desglosar porque salir na letra moi pequena non a vexo. Enerxía eléctrica, os gastos de enerxía eléctrica ascenden a 315.000 euros, correspondendo 225.000 euros a consumos de almohado e 90.000 para enerxía eléctrica de edad de Serbu de Donas e Olto. Tamén se destinan a reparación, conservación, mantemento de alumeado público 40.000 euros, así mesmo tamén se destinan para alumeado de Nadal 10.000 euros. Recollida de lixo 175.000 euros, maquinaria e utensilios e reparación e mantemento de edificios para traballos de conservación e mantemento de edificios, reparación, suministros para a execución destes traballos destinan as seguintes partidas: maquinaria, instalacións técnicas e utensilios 85.000 euros, reparación, mantemento de edificios e outras construccións 101.000 euros. Combustibles e carburantes para o combustible de calefacción dos edificios municipais, Casa do Concello, Casa da Cultura, Centro de Saúde de Lestedo, Escola Infantil Municipal, Local Social de Serbude, Local Social de Vigo, 66.000 euros. Nesta partida tamén se inclúe o gasoil para a flota de vehículos municipais, que, como saben, está composta por 2 tractores, ainda que nestes momentos temos 3 debido a unha cesión por parte da Consellería de Medio Rural, unha motobomba forestal e un camión de incendios urbanos, 2 coches tipo pick-up, unha furgoneta grande, 2 furgonetas pequenos, un todoterreno e unha rozadora que ao longo do ano adquiriremos coa subvención da Diputación e a aportación municipal. Para complementar os traballos de rotas de pistas municipais, outros traballos de mantemento, destinase 45.000 euros para a contratación de empresas externas na campaña de verano. Educación, cultura, deporte e promoción cultural 54.000, cursos de inglés 18.000, o mix e voluntariado 30.000, limpieza de colexios, Concello e Pabellón do Forte 80.000, contrato de actividades deportivas e instalacións municipais 75.000. Gastos de divulgación e promoción turística 28.500 e, finalmente, formación do personal municipal 3.000 euros e unha partida de 15.000 euros para traballos de acondicionamento do refuxio de animais de bando, que hai que sumarlle outra de 30.000 para a cuota anual e xestión dos animais que regularmente se trasladan ao refuxio. Reforzanse orzamentariamente as partidas directamente relacionadas con servicios sociais, recollida de lixo, servicios culturais e deportivos e educación. Ademais, tamén se incrementa a previsión e inversión en infraestructuras. A boa execución económico-financiera levada a cabo por este equipo de goberno e polos seus predecesores permite que o Concello de Boqueixón manteña unha situación financiera saneada con resultados presupostarios positivos e remanentes de tesorería positivos, o que nos permite seguir ofrecendo servizos e afrontando importantes inversións co objetivo de ofrecer unhas mellores condicións de vida aos veciños e veciñas de Boqueixón. Moi ben, moitas gracias, señor Iglesias Gómez. Para iniciamos o debate do orzamento 2016. Ten a palabra o señor Iglesias Castro. Boas tardes a todas e a todos. Con respecto ao orzamento que nos trae hoxe aquí, vamos falar do orzamento que temos sobre o papel. Despois o que pode haber xa se tratará posteriormente. Como sempre, isto é unha previsión, por lo tanto habrá cambios, supónse como a todos os anos. Sempre se empeza con un orzamento máis baixo, despois probablemente suba como a case todos os anos, por tanto non é nada novo.
Ben, con respecto ao orzamento, xa se dixo, o orzamento total para este ano 2026 no noso Concello son 5.102.434,46 euros. Basease nos ingresos, que se ven efectivamente, os ingresos creo que se asustan bastante á realidade, así como noutros anos non. Este ano creo que, sobre todo, o imposto o IFIO, non? Que outros anos se sobreestimaba, este ano creo que en torno a 30.000 euros en base ao ano previo, creo que está máis axeitado. No tocante aos ingresos, quixéramos facer algunha precisión ou algunha aportación. Quixéramos dicir que o imposto de plusvalía que se volveu a reintroducir hai uns anos supón para o noso Concello 3.000 euros, por tanto non creo que sexan tantos cartos como para que se elimine ese imposto, non? Ben, en canto ás transferencias correntes de capital, supoñen aproximadamente o sumatorio de ambas uns 3 millóns de euros aproximadamente. As transferencias correntes de capital, para que nos escoite, son basicamente aportacións de outras administracións ao noso Concello. En resumo, supoñen máis ou menos 3 millóns de euros e cada administración, o Estado aporta un pouco máis de 1 millón de euros, a Deputación case 1 millón de euros e a Xunta en torno a 1 millón de euros. Por lo tanto, pódese dicir que o noso Concello se financia en base a transferencias correntes e de capital. Aínda que temos impostos, basicamente dos 5.102.434,46 euros, se 3 millóns de euros veñen doutras administracións, o noso Concello, por tanto, susténtase en aportacións doutras administracións. O cal está ben que aporten outras administracións, pero iso é a realidade. Xa fixo o señor Iglesias referencia ás inversións reais, consta como inversións reais para este ano imposto do ano 2025, porque non se levou a cabo. Consta un gasto en saneamento que sobre 140.000 euros, unha desbrozadora, 54.000 euros, unha subvención da Diputación, isto é o que aporta o noso Concello para a súa compra. Despois o POSMAIS 2026 por importe de 250.409,77 euros, un plan municipal de inversións por 37.000 euros e melloras de eficiencia enerxética por importe no noso Concello por importe de 41.770,57 euros. Ben, isto sería en canto ás inversións. No capítulo de gastos. No tocante aos combustibles, todos os anos é a mesma cuantía, ou un pouco máis, un pouco menos, en torno a 66.000 euros ano. Estamos dicindo ás administracións públicas que se gaste ou que se mellore a eficiencia, e, por lo tanto, unha das propostas que tivo o noso grupo en algún dos plenos previos foi a compra de coches ou ben eléctricos ou ben híbridos, non? Que isto suporía, pois, probablemente, a diminución no gasto en protección civil e en vías públicas, que deses 66.000 euros supón para a protección civil 20.000 euros e para vías públicas 20.000 euros. Por lo tanto, se non temos que encher o depósito deses coches, pois probablemente ese gasto véxase reducido. Por lo tanto, unha proposta que fai o noso grupo é que se potencie, por lo tanto, o coche eléctrico coa creación dun punto de recarga eléctrica nas proximidades da casa do Concello. Por lo tanto, ese epígrafe podría verse reducido. En canto ao epígrafe reparacións, mantemento e conservación, este ano ascende a un total de 310.000 euros. O gasto máis importante dentro deste punto é o gasto de 40.000 euros no mantemento do alumeado público. Un alumeado público que, digamos, que se modificou, que se cambiou, que se renovou completamente con luces LED recentemente, en datas recentes, pero, sin embargo, vemos que o gasto
en enerxía eléctrica e o gasto en mantemento destas segue sendo máis ou menos similar a anos previos, algo que non se entende. Se fai un gasto en alumeado público con aportación estatal de fondos europeos para, digamos, que haxa unha maior eficiencia enerxética, que exista o mesmo gasto, por tanto, en mantemento en enerxía eléctrica, que creo recordar que en enerxía eléctrica eran 225.000 euros, en alumeado público, en mantemento 40.000 euros. Por tanto, supoño que se verá reducido neste ou nos vindeiros anos. E, sen embargo, o gasto minoritario, o gasto maioritario, o gasto minoritario neste punto é 2.000 euros no consultorio de Lestedo, que é de titularidade municipal, e 2.000 euros nos edificios educativos. Por tanto, xa vemos que o gasto que se propón para estes dous puntos, pois creemos que é insuficiente. En canto a outro punto, que sería a asistencia técnica, que non se dixo nada previamente, a asistencia técnica este ano, en anos previos, era en torno a 40.000, 50.000 euros, este ano ascende, nunca mellor dito, a 55.137,20 euros, de 5.000 euros máis que o ano previo. Isto supón máis dun tercio do asignado ao epígrafe de urbanismo. Sen embargo, non se fala dun novo plan xeral de ordenación municipal. Por lo tanto, creemos que sería importante incrementar esa cuantía, sí, vale, se eu compro, se é por 55.000 euros, pero se fala dun novo plan para o noso municipio. No tocante ás rozas, hai un epígrafe propio, por importe de 45.000 euros, que, como xa se dixo previamente, será, digamos, subdividido en 3 contratos, de cada un deles por importe de 15.000 euros para rozas na época estival. Entendemos que unha nova rozadoira autopropulsable e con este gasto de 45.000 euros non haberá problemas na época estival para que este todo os viais do noso municipio, ainda que sexan simultaneamente, todos eles limpos e non só para as festas das nosas parroquias. Tamén terán que estar antes. En canto ao plan municipal de inversións, por importe de 37.000, como se dixen antes, 37.020,09 euros, non sei se saben xa en que van invertir ese plan municipal de inversións. Unha das nosas propostas sería, inclusive, para un punto de recarga, para o centro de día, dos cales non hai unha financiación, para a vivenda social, etc. Valoramos positivamente que haxa un epígrafe propio para o saneamento, por importe de 140.000 euros de fondos propios. Vemos que hai un incremento no gasto de tratamento do lixo, pasamos de 135.000 euros no ano 2024 a 175.000 euros. O que xa dixen antes, a enerxía eléctrica en alumeado público, mantemos aí os 225, 235, 230.000 euros, este ano é 225.000 euros. O razonamento lóxico sería o que lles dixen antes: se hai un cambio de luminarias, o gasto debería ser máis baixo. No tocante ao SAF, recordar que é importante a financiación que se fai, o esforzo que se fai por noso concello, e hai que mencionarlo así, pero tamén hai que recordar que é importante, que hai que presionar as administracións que teñen a competencia neste punto, que son a Xunta e ao Estado, para que financien unha competencia que se denomina así unha competencia impropia do noso concello, que ten que xestionar o noso concello, sí, pero que ten que dotar financeiramente as administracións supramunicipais, como son a Xunta e o Estado, que son as que teñen a competencia neste punto. En canto a, tampouco se fixo referencia a ela, a subvención a padriña, a madriña, unha xardineira, o noso grupo pensamos que esos 2.000 euros poderíanse redistribuir noutras partidas. Hai un 0% de inversión en política lingüística e só 3.000 euros de fondos para a biblioteca municipal. Non sei se está en funcionamento ou non está en funcionamento, pero bueno, sería importante que a biblioteca municipal se dote con fondos
con máis votos, non? Despois hai outro epígrafe que é a festa dos maiores do noso Concello, que se engloba con outras actividades por importe exacto de 33.400 euros, 15.400 euros para a propia festa e outros 18.000 euros que non sei para que. En canto ao desarrollo rural do noso Concello, un Concello eminentemente rural como o noso, para este epígrafe destinan ao sector primario, polo tanto, só 7.500 euros, dos cales eses 7.500 euros para o GDR van xa 2.000 euros, e para reparacións e conservación e mantemento outros 2.000 euros máis, polo tanto xa van aló 4.000 euros, eses 7.500 euros, non? No tocante á publicidade e propaganda, 32.500 euros. Non sei se é precisa tanta cuantía neste senso, verdade? Para as feiras do noso Concello só invisten segundo o orzamento uns 2.000 euros, pero en publicidade, que se incluyen dentro deses 32.500 euros. Sen embargo, dentro deses 32.500 euros, creo que a xanela non se inclúe, por lo tanto, eu considero, non sei, pero creo que é unha partida bastante extensa, bastante grande. Se ben é certo que aí son 32.500 euros, pero en transporte público colectivo intramunicipal 0 euros, só 11.000 euros para transporte metropolitano, que é o que lles exixe a entidade supramunicipal. En protocolo tampouco se dixo nada, 8.100 euros, o ano pasado 8.400 euros e o ano previo 5.000 euros, ou aí un incremento dos anos previos de 4.000 euros. En canto ás subvencións para os grupos municipais, 3.500 euros. Bueno, no protocolo que dixen previamente, a nosa proposta sería reducila, se é posible. En canto ás subvencións a grupos municipais, que se redistribúan outras partidas. E despois facía referencia na comisión que tivo lugar a semana pasada do fondo de contingencia. Pasamos no 2024 de 55.000 euros, un pouco máis, o 2025 do 22.000, un pouco máis de 20.000 euros, 22.000 euros, este ano 20.000 euros. Pero, como ben dixo o señor Iglesias, non se gastou nada deste fondo de contingencia, por tanto, poderíamos deixar, xa que se poden cambiar partidas, poderíamos deixar 10.000 euros aquí e outros 10.000 euros, pois, adicalo. Por exemplo, estou imaginando para o centro de día do cal non falan no orzamento. Estáncanse a partida orzamentaria para abastecemento, teñen a mesma cuantía que en anos previos, e unha proposta que fixen na comisión do orzamento foi reducir o consumo de papel ao máximo posible, prensa, revistas, etc., así como o epígrafe de postais e cartas, non? As administracións, ainda fai pouco, tenden a empregar tema electrónico, pero, sin embargo, ainda segue habendo partida orzamentaria para prensa, revistas, etc., que era o que comentaba previamente. Estamos impulsando a que se usen medios electrónicos, pero, sin embargo, ainda partidas hai bastante, creo que, amplas para este punto. Por lo tanto, quixéramos dicirles que hai posibilidade de que se reduzan estas e que se invirtan noutras máis necesarias. Ese sería o análisis pormenorizado do orzamento por parte do noso grupo. Como xa votamos na comisión, vai a ser unha abstención, non é un orzamento malo, é un orzamento medio. A redistribución das partidas poderíase facer de outro xeito, ben certo, como xa me expresei, pero creo que se axusta máis quizás que en anos previos sobre todo o tema dos ingresos á realidade. Por lo tanto, o noso grupo non pode votar en contra, pero tampouco pode votar favorablemente polo que xa lles acabo de mencionar. Nada máis neste primeiro turno pola minha parte. Muy bien, muchas gracias, señor X Castro. La pelota de la señor X Castro. Muy ben, pois intentarei contestar as cuestións máis relevantes da súa intervención.
Falaba vostede de transferencias correntes e de capital que supoñían 3 millóns de euros de ingresos para o Concello, 1 millón de cada administración, Xunta, Diputación da Coruña e Goberno Central. Efectivamente, moitas desas transferencias xa veñen dadas sobre a participación dos tributos do Estado, Fondo de Cooperación Local, etc. E moitas outras veñen dadas polas subvencións que recibe o Concello tanto para inversións como para gastos en outros proxectos. Estas transferencias ao cabo do ano, como vostede sabe, non van a ser de 3 millóns, senón que van a ser de moito máis. E isto débese a que o Concello de Boqueixón solicita un montón de subvencións todos os anos porque ten a capacidade de cofinanciadas, é dicir, ten liquidez para poder facer frente á aportación municipal nestas subvencións. Entonces, non é malo que outras administracións nos den subvencións e iso supoñe un incremento das transferencias correntes e das transferencias de capital, e o exemplo máis claro é o alumbrado público e a renovación das luminarias a LED e o plan de sendas do IGAE, que supuxeron unha inversión e un esforzo económico do Concello moi importante. Falando de combustibles e de coche eléctrico, que vostede decía, a tendencia, lóxicamente, é que se renove a flota municipal para adquirir vehículos eléctricos. Sabe que no 2035 o Goberno Central vai a prohibir a venta de coches de combustión, de vehículos de combustión en España, por lo tanto, o Concello de Boqueixón irá se adaptando, lóxicamente, non esperaremos ao ano 2035, porque xa temos unha flota tamén bastante envellecida, en parte, e iremos adquirindo eses vehículos híbridos ou eléctricos según corresponda. O gasto de alumbrado público e mantemento está orzamentado como exercicio precedente polo que se expuxo aquí na primeira intervención, que é por unha rigurosidade a hora de calcular o gasto e por unha prudencia valorativa, é dicir, o gasto do ano 2016 supónse que se vai a disminuir con respecto ao ano 2025 en alumbrado público. Ben é certo que a instalación das farolas LED rematou a finales deste ano 25, ainda non podemos determinar cal vai a ser o aforro, e por ese principio de prudencia orzamentamos o mismo importe. Falaba vostede tamén dos 45.000 euros que había para rozas de pistas municipais, e falaba de 3 contratos. Eu non falei de 3 contratos, eu falei de contratación de contratación para roza de pistas municipais, pero non falei de 3 contratos. Quero que quede claro isto, que eu non o dixe, nin pretendía dicilo, e supoño que vostede tampouco. E despois, cando vostede fala de escasos gastos en algunhas partidas, como por exemplo centro de saúde, sector primario, sabe vostede que hai partidas que pódense modificar ou a través da vinculación entre partidas, pódense coller diñeiro de outras partidas, e según as necesidades que vai tendo o Concello ao longo do ano, os gastos vanse distribuindo ou vanse vinculando entre distintas partidas. Entón, o que todos temos claro, creo que é que o orzamento é un documento vivo, que ao cabo do ano vaise modificando, pode haber modificacións de crédito, pode haber gastos que se imputen a unhas partidas, pode haber gastos non previstos que se imputen a partidas por vinculación, e entón, dada esa liquidez da que dispón o Concello ou esa solvencia financiera, podemos ir facendo gastos frente a todos esos gastos imprevistos e subvencións que poidan salir ao longo do ano. Falaba vostede da Festa dos Maiores. Como xa dixemos na Comisión Especial Informativa de Contas, está calculado para unha asistencia de 350 personas e para un custe por persona de 44 euros, que inclúe a comida, a actuación musical, agasallo, etc. E despois non vou a cuestionar o que vostede dixo con respecto a Padriña ou a Xardiñeira ou as subvencións a grupos municipais. Nós pensamos que o tema das xardiñeiras, das jardineras, é
un proxecto interesante, un proxecto que está vivo, un proxecto no que moitos veciños e veciñas de Boqueixón, pois, con unha pequena axuda que lle damos, manteñen esas jardineras pois, cuidadas todo o ano, pois, é unha maneira de cuidar o noso concello tamén. E a subvención a grupos municipais, o grupo do Partido Popular xustifica, non na súa totalidade, vostedes creo que non a xustifican, bueno, pois, aproveiten a ocasión, senón, se quere para o ano que ven reducímola ou renuncien vostedes á súa parte, non sei. Penso que así, a grosso modo, pois, respostando un pouco as axudas. O fondo de contingencia, efectivamente, vai disminuindo ano tras ano, a realidade é que non se bota man dele. Creo que é prudente ter unha pequena cantidade para o fondo de contingencia, pois, para calquer imprevisto que poida xurdir. Falábamos na Comisión Especial de Contas, bueno, pois, dun acto luctuoso que se produciu este ano e ao que o Concello tivo que facer frente, e para ese tipo de casos está. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Reclamo a palabra o señor Iscas. Ben, simplemente, bueno, pues, recollemos ese guante de que é importante que se adquiran novos coches. Xa vostede dixo que o parque móvil do noso concello cada vez é máis vello, por tanto, pois, toca renovalo, e creo que para coches eléctricos híbridos teñen algún tipo de subvencións, non? Ata 2035, como ben dixo, queda menos. Ben, con respecto, non dixo nada con respecto á asistencia técnica, esos 55.000 euros, aquí nos previos 40.000, 50.000 euros, bueno, probablemente entenderá mal eu en canto ao tema das rozas, pero, bueno, simplemente se entendí mal, rectifico aí nese punto, non? No tocante ao plan municipal de inversións non precisou eses 37.000 euros para que van a ser dedicados e que teñen alguna partida xa establecida. Ben, vostede dixo que en enerxía eléctrica do alumeado público probablemente haxa algún descenso na cuantía, me supónse, é dicir, se cambian as luminarias, se gasta unha pasta como se gastou de financiación, pois supoñemos que é importante que haxa unha eficiencia e eficacia e que, por lo tanto, se gaste cada vez menos en enerxía eléctrica. Para iso se gastou, para iso se fixo esa inversión, non? Despois, veciños non cuestiona a subvención, simplemente fai algunhas apreciacións, como poden facer vostedes con outros puntos, pois veciños fainas sobre estes, non? 0% de inversión en política lingüística, biblioteca municipal, tamén escasa cuantía. Os 18.000 euros que se suman aos 15.400 euros non sabemos para que se incluyen nese punto. En publicidade e propaganda, vostede non dixo nada, non precisou nada dos 32.500 euros, creen que é imprescindible facer ese gasto que tamén é unha inversión, probablemente, para atraer, non, xente ao noso concello, pero quizáis, pois non sei se por eses 32.500 euros. Veciños de Boqueixón non están no goberno municipal e, por tanto, pois quere saber se é imprescindible esa cuantía, se todos os anos se chega a gastar esa partida. Non se falou tampouco nada de transporte público colectivo intramunicipal, é dicir, 0 euros aí, protocolo 8.100 euros, tampouco se dixo nada, e o fondo de contingencia se non se está gastando nin os 55.000, nin os 22.000, nin os 20.000 euros, porque non 10.000 euros, ou porque non 15.000 euros. Eso, bueno. E tampouco se dixo nada de diminuir o gasto en xornais, prensa, revistas, postais, e se pica así, supoño que dentro do Concello non se mandarán postais, serán cartas. É importante tamén eses 3.000 euros que se destinan a formación do persoal municipal, eso, como precisou na Comisión de Contas o señor secretario, hai concellos que non destinan esa cuantía a formación. Creemos que é importante que se formen aos nosos traballadores públicos. Nada máis pola miña parte, creo que máis ou menos está respostado o que as apreciacións do señor Iglesias. Nada máis, moitas gracias.
Moi ben, pues para pechar o debate Vale. dos orzamentos ten a palabra o señor Iglesias e Moi ben, rematamos pois. co debate. Pola miña parte, xa para pechar, puntualizar as cuestións máis importantes. A asistencia técnica son 55.137,35, como xa dixemos na Comisión de Contas. Isto está calculado para a factura mensual que se lle paga á empresa que leva asistencia técnica urbanística do Concello e para actualizar 3 núcleos de población que non están recollidos nas normas subsidiarias. O Concello de Boqueixón, lógicamente, sigue traballando na elaboración dun novo pexón, pero sabe vostede que isto é un proceso lento, é un proceso farragoso e un proceso que depende de moitas administracións. No Plan Municipal de Inversións de 37.000 euros, como xa tamén dixemos na Comisión Especial de Contas, posiblemente se xa dedicado ás necesidades que van xurdindo nos locales sociais. Sabe vostede que temos prácticamente locales sociales en todas as parroquias que teñen 20 ou 25 anos a maioría deles. No ano 2025 e a principios do 2026 estánse facendo melloras en varios deles, e no ano 2026 pues, seguiremos facendo melloras cubrindo as deficiencias que vayan xurdindo. En canto a enerxía eléctrica, insisto, nós fixemos un cálculo prudente, non sabemos o que vai baixar, vai a depender non só de que se fixera unha nova infraestructura e de que teñamos farolas ou luminarias LED, vai a depender do mercado, vai a depender do precio da enerxía tamén. En gastos de protocolo, pois están recollidos unha cantidade suficiente e necesaria para todos os gastos de protocolo que ten o Concello, entre eles o San Vicente, a recepción da Filloa e algúns actos máis aos que vostedes tamén asisten, non? E creo que xa non vou a facer así ninguna outra puntualización, xa digo, os gastos que di vostede de biblioteca que lle parecen insuficientes, pois recollemos o testigo e demais, pero, insisto, hai partidas que por vinculación se poden atender, ainda que non estén recollidas no presuposto, ainda que estén infraorzamentadas. Moi ben, pois damos por rematado o debate dos orzamentos do 2026, por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Desabstencións? Por tanto, queda aprobado o orzamento do 2016 e ao non haber máis asuntos que tratar, pois rematamos esta sesión extraordinaria.